Saudos de novo, estamos xa de volta en tempo de entrevista. Imagínense vostedes non ter que sair da casa para seren atendidos polo seu médico de cabeceira, non ter que preocuparse por faltar ao traballo para ter que ir ao médico. Pois non fai falta imaginalo moito porque case xa unha realidade. Disto imos falar hoxe no preguntoiro co director xeral de Asistencia Sanitaria do Sergas, Félix Rubial. Boa noite. Hola, boa noite. Dicía, non ter que sair da casa para ser atendidos polo médico. Sona un pouco raro, sona utopía, pero vai ser posible moi pronto, non? Pois efectivamente, sí. Vamos a poñer en marcha a partir do vindeiro día 2 de decembro dunha experiencia para toda Galicia, para todos os centros de saúde do Servicio Galego de Saúde, unha experiencia de consulta telefónica en atención primaria, o cal quere decir que os cidadáns, os pacientes, teremos a posibilidade de que a través de unha consulta telefónica poder contactar con noso médico de cabeceira, en este caso. En principio empezaremos polo médico de cabeceira para logo irlo estendendo a outras categorías profesionais de atención primaria, pero o que lle decía, poder ter a posibilidade de elexir se o motivo de consulta que temos nun momento dado pode ser resolto ou non telefónicamente ou ben obriga a que nos desplacemos ao centro de saúde como ata agora viña sendo o habitual. Tiveron hoxe xa unha presentación pros profesionais, en principio, como reciben eles esta proposta de atender os seus pacientes vía telefónica? Os profesionais son os primeiros en decirnos que hai moitas das prestacións que eles habitualmente desenvolven nas súas consultas que poden ser resoltas sin necesidade de que o paciente se desplace. Pense vostede en consultas de resultados, por exemplo, de resultados analíticos, ou ben nas modificacións de algún tratamento ou na prescripción de algún tratamento en pacientes crónicos, no seguimento de pacientes con dificultades para a deambulación. Eles son mesmamente os que nos impulsan a que tomemos medidas deste tipo, porque non deixa de ser unha práctica habitual por parte de moitos médicos de atención primaria. De todos xeitos, o certo tamén é que ata agora isto non estaba arreglado. Se facía dunha maneira voluntaria por parte dos profesionais, isto xeraba dificultades na propia práctica asistencial normal, porque había chamadas que interrumpían a práctica habitual, as consultas habitualmente, e deste xeito que facemos é que se regule como unha consulta normal e corriente. O paciente, á hora de solicitar a súa cita co seu médico de cabeceira, se lle dará a posibilidade de escoller entre unha atención telefónica e unha atención presencial, será o paciente o que decida. En aqueles casos onde considere que o seu problema de saúde pode ser resolto telefónicamente, se lle dará unha cita exactamente igual que se fose presencial como facemos ata agora, e será o médico de cabeceira o que se poña en contacto con el para resolver o seu problema de saúde. Desta maneira regulamos tamén que toda esa información que se xenere nesa consulta sexa volcada automáticamente na historia clínica electrónica e que dé todo o rexistro do que se teña desenvolvido nesa consulta. Evidentemente, antes de poñer en marcha este sistema en todos os centros de saúde, houve un proxecto piloto para ver como ían as cousas. Cal foi a resposta que se obtivo? Certamente, a resposta foi moi positiva dende o punto de vista cualitativo. Tanto os profesionais como os pacientes que participaron neste proxecto piloto que se fixo en 7 centros de saúde de toda a comunidade autónoma, en concreto na área sanitaria de Santiago se fixo no Centro de Saúde da Baña, pois a resposta foi, repito, dende o punto de vista cualitativo moi positiva, moi positivamente valorado polos profesionais e moi positivamente valorado polos pacientes. Numéricamente, as cifras son variables. Depende de moitos factores, depende fundamentalmente do grado de coñecemento que teñan os pacientes do profesional e os profesionais dos pacientes para ver que esta proposta poida ter éxito, pero as cifras acadadas rondan o 13% de pacientes que decidiron cambiar a súa prestación presencial por unha prestación telefónica, o que levado ao volumen total de consultas que facemos na atención primaria en Galicia é un número moi significativo. Imagino que aspirarán a máis, non? A mellorar esa porcentaxe conforme se vai coñecendo o sistema, porque en principio, claro, hai moita xente que pode ser un pouco reacia, non? Como que iso de que o médico me atende por teléfono. Supoño que tamén hai que facer unha labor educacional, o mellor, cos pacientes, non? Sen dúbida. É unha labor que teñen que facer pacientes e profesionais paralelamente. Ese labor terá que seguir facendo paulatinamente. O certo é que a atención telefónica é unha atención complementaria, nunca sustitutiva da atención presencial. A atención presencial, para a gran maioría das patoloxías que se atenden en atención primaria, sigue sendo imprescindible, sigue sendo necesario que os profesionais fagan toda a súa rutina diagnóstica en base á inspección, á palpación, á auscultación, etc. Pero hai casos
unha porcentaxe nada desdeñable dado o volumen de pacientes dos que estamos a falar, hai casos nos que se pode resolver telefónicamente sen necesidade de incurrir en desplazamentos e con todas as garantías. E isto é o que pretendemos poñer en marcha para toda a cidadanía de Galicia de xeito paralelo en todos os centros. Cales diría que son as principais vantaxes deste sistema? Primeiro para o doente e logo tamén para o sistema. Ben, para o doente, sen dúbida, mellora a accesibilidade, sen dúbida. Hai casos nos que poder conseguir unha cita co médico de cabeceira implica unha serie de incomodidades, de perda de horas laborais, de necesidade de desplazamentos, estou pensando en pacientes con dificultades para a deambulación ou con dificultades para o traslado polos medios de comunicación convencionales, resulta complexo e, sen dúbida, isto lles facilita esa atención e lles permite acceder a unha información e a unha consulta de maneira directa co seu profesional, co seu médico de cabeceira, que o coñece, que ten toda a documentación registrada e que lle supón unha maior accesibilidade a esa prestación, garantindo todo o que debe de ter unha consulta como a que estamos a falar, unha consulta médica. Para os profesionais, garantíndolle efectivamente que a súa actividade vai ser a mesma que viñan desempeñando agora, pero modificando, parte dela será presencial, a gran parte, e outra parte será telefónica, lles evita que as chamadas que a veces se poden producir interrumpan a súa práctica habitual. Iso é un elemento moi importante que debemos de ter sempre en conta. Para o sistema normaliza unha situación que ata agora non o era, obriga aos profesionais a registrar toda esta información telefónica que a veces non se registraba convenientemente, que ten a súa relevancia e a súa importancia para atencións futuras e, dende logo, creemos que, como sistema, prima a opinión que poidan ter os profesionais sobre a capacidade resolutiva do propio sistema sanitario, do propio Servicio Galego de Saúde e especialmente dos servicios sanitarios que están máis próximos aos cidadáns, que é a atención primaria. Para quen se mirou dende o Sergas para poñer en marcha este proxecto? Hai experiencias semellantes xa noutros puntos do país? Hai experiencias semellantes noutros puntos do país e tamén noutros estados, especialmente en aqueles países onde as distancias existentes entre os lugares de residencia dos pacientes e os centros sanitarios son moi grandes, países nórdicos, Canadá, Australia, e logo tamén hai pequenas experiencias casi a título individual de pilotaxe noutras comunidades autónomas, fundamentalmente en Cataluña, pero, dende logo, se temos que resaltar alguén, hai unha experiencia similar, non con este grado esta dimensión, pero moi similar en Euskadi, que nos sirve un pouco de guía e que nos permite tamén intercambiar experiencias, opinións, ver tamén o que podemos aprender do que eles fixeron ben e tamén do que fixeron mal, e tratar de, entre todos, buscar un mellor servizo para os cidadáns, que é do que se trata. Supoño que para iso tamén varía a experiencia piloto, non? Para ver o que estaba ben feito e se houve algunha cousa que se puido mellorar a raíz desa experiencia piloto. Certamente, obrigounos a facer unha serie de replantexamentos sobre cousas que non tiñamos reparado, aí a opinión dos profesionais, e a veces centramos demasiado, cando falamos de profesionais, no persoal médico. Neste caso ten un papel fundamental o persoal administrativo, que ao final é o que xestiona boa parte das citacións. Neste sentido, hai que decir que a atención e o acceso a este tipo de prestación estará accesible polas 3 vías que temos para citar aos pacientes nas consultas dos médicos de cabeceira, que é a citación telefónica convencional, a citación presencial, a cita web e a cita a través do IVR, do Sistema de Recoñecemento de Voz. A través desos sistemas estará accesible, pero, repito, o papel do personal administrativo, do personal de servicios xerais dos centros de saúde é fundamental no sentido tamén de facilitar ao cidadán a información para que asuman esta potencial prestación asistencial con todas as garantías. Dicíamos que en decembro empezamos xa con este sistema para o médico de cabeceira, pero a cousa non vai quedar aquí, non? Preténdese ampliálo logo tamén xa o ano que ven, en 2014, a pediatría primeiro, non? Si, a intención é que isto non se quede efectivamente así. Hai outros moitos profesionais que traballan na atención primaria, a enfermería, a pediatría, as matronas, ir estendendo paulatinamente esta prestación, ir vendo que medidas podemos introducir tamén en función da experiencia para mellorar aínda máis a prestación e, dende logo, poñer a disposición das galegas e dos galegos dunha prestación que está pensada fundamentalmente para mellorar
a accesibilidade que teñen aos servicios de saúde. Sabe vostede que todo o que ten que ver ca sanidade son temas especialmente sensibles para os cidadáns, máis nos tempos que corren, non? Que se calquera cousa, pois, mentalmente relacionámolo con posibles recortes, con intención de aforrar, chamamento á tranquilidade, non? Supoño neste sentido. Absolutamente, aquí non hai ningún tipo de medida de aforro, os profesionais son os mesmos que dispoñemos. Si é certo que ten implicacións económicas, pero para algo que habitualmente dende os servizos de saúde temos menos en conta, que son os custes indirectos, é dicir, aqueles custos que teñen que asumir as propias familias á hora de perder horas laborais, de realizar desplazamentos aos centros de saúde, naqueles casos onde podamos evitar, a nosa intención, dende logo, é evitalo. É dicir, que neste caso aforraremos os cidadáns, Esperemos sobre que sí. todo, non? Relacionado co tema do aforro hai outro asunto polo que quería preguntarlle. Nos últimos días pois xurdiu certa polémica en torno á creación desas unidades de xestión clínica. Hai quen ve detrás pois, da súa posta en marcha novos recortes, novos intentos de aforrar que ao final perxudicarán os cidadáns. Que nos din dende o Sergas? Ben, a xestión clínica non é unha invención do ano 2013, ni moito menos. A xestión clínica é un modelo de organización dos profesionais sanitarios que non se basea tanto na especialidade, senón se basea na patoloxía que padecen os pacientes, que pon a traballar xuntos baixo unha mesma estructura a profesionais que atenden patoloxías iguais. E voulle poñer un exemplo. Cardiólogos e ciruxanos cardíacos ata agora están divididos por dúas estructuras baseadas na especialidade, en dúas especialidades distintas, cardioloxía e cirurxía cardíaca, cando a patoloxía que teñen que atender é a mesma, en distinto estadio, pero é a mesma. Por tanto, o sistema sanitario ten que organizarse para dar o mellor servicio aos pacientes e non en base a estructuras exclusivamente de especialidade. En ese sentido, pues, evidentemente, temos experiencias en Galicia. Galicia foi pioneira na xestión clínica con unidades constituídas no seu momento como a área do corazón do Complexo Hospitalario da Coruña. Houbo experiencias en Santiago tamén satisfactorias na área do corazón nas neurociencias, e a idea é consolidar ese modelo e ilo implantando paulatinamente, paseniño, sen presa, en toda a organización asistencial, porque creemos realmente, e así o demostra a evidencia científica organizativa que tamén existe, así o demostra como un modelo válido, actual, efectivo e eficiente. Sabe que preocupa especialmente pois, ese titular, non? De que se van a dar incentivos salariais aos profesionais sanitarios que axudan a reducir custos. Iso pode nos poñer na tesidura de pensar se terán a tentación pois, de reducir custos a costa do paciente. Ben, os incentivos retributivos existen dende hai moito tempo no Servizo Galego de Saúde, e ninguén osou pensar que os profesionais actuasen ou condicionasen a súa forma de actuar a eses incentivos. Teño que partir unha lanza, non me queda outra, e fago con absoluto convencemento de que os nosos profesionais son ante todo eso, profesionais, e que os incentivos económicos non condicionan para nada, nin van condicionar para nada a súa forma de facer asistencia. Eles farán o que mellor consideren para o paciente individual que teñen diante, como veñen facendo dende sempre. Falar de outra cousa, a min pareceme, dende logo, moi desacertado. Bueno, último asunto. Estamos en Compostela, sabe vostede que na nosa cidade estamos pois á espera de que se nos construa un novo centro de saúde en Galeras. É un proxecto que xa ten os seus anos, pero que parece que non dá arrancado por unhas ou por outras. Será desta? Vai ser desta. O Centro de Saúde de Galeras está neste momento no proceso de revisión do prego de construcción, que está licitado e adxudicado e que se presentará en breves datas, e a partir de aí se procederá á licitación da obra. Xa, a veces pensamos que hasta que non vemos un ladrillo as obras non van. Hai todo un proceso administrativo e técnico anterior moi importante, que neste caso está na súa fase final de elaboración, e a partir de aí, como lle decía, licitarase a obra e empezaremos a ver xa o edificio emerxer na súa ubicación, co cal, estaremos en condicións de, efectivamente, resolver un problema histórico en Compostela, que ademais non só nos vai a permitir mellorar a asistencia á contorna de Galeras, senón que nos vai permitir descongestionar Concepción Arenal, que tamén é unha necesidade. Di vostede, ata que vemos o cemento, non nos cremos o das obras,
en Compostela e que no caso concreto deste centro de saúde, trámite, xa vimos uns cantos, Bueno, certamente a historia está aí e así o refrenda, non? Pero eu creo que os tempos son chegados, é o momento de mirar con optimismo esta decisión que foi, evidentemente, ademais nun tempo como que estamos, unha decisión que obrigou a priorizar, foron 15 os centros de saúde que se van a construir en toda Galicia, e o centro de Galeras, efectivamente, era un centro prioritario dende hai moito tempo. Eu creo que tamén demostra un pouco o compromiso e a necesidade que existía deste centro, feito de que, como lle digo, chegou o momento de que sexa unha realidade e non un proxecto. Polo de Conxo sí que tenemos que seguir esperando, non? Vamos ter que esperar. O Centro de Saúde de Conxo é tamén un centro necesario, como se demostrou no seu momento, pero, dende logo, nestes momentos non é un centro prioritario, así o teño que decir. Pero de Galeras, prazos, atrevémonos a dar ou é un pouco aventurado? Home, co tema dos prazos, e cando tratamos de obras é complicado precisar, afinar. A obra que se vai a executar, pola súa dimensión e polas súas características, polo emprazamento e a parcela onde vai estar ubicado, ten unha estimación de duración de aproximadamente 14 meses. E a nosa estimación, con toda a prudencia, podo decirlle que debera de estar rematada no primeiro semestre do ano 2015. Esas son as previsións nas que nos movemos. Evidentemente, como toda previsión, está suxeita a imponderables, que agora nin vostede nin eu podemos definir, pero que creemos que é unha data que estudando realista para ver xa plasmade este proxecto en realidade. Bueno, pois agardamos todos que así sexa. Félix Rubial, rematouse o noso tempo, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe neste preguntoiro, por darnos conta dese ambicioso proxecto que logo teremos que facer balance, a ver como foron recibindo os cidadáns. Eso espero, e aquí me tendes para poder facelo. Moitísimas grazas. Pois isto foi todo no preguntoiro doxe. Xa saben que poden seguir vostedes informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos con máis novas mañá a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.